Capitalismo, ahorro e trabajo duro. Tecnoloxía española ao servicio de ter un misil, etc. Bueno, é algo verdadeiramente incomprensible, destinado a engañar aos españoles, e esperemos que nesta ocasión non señan capaces de engañalos, porque é unha vergonza isto, non? Bastos. A ver, é Sánchez en estado puro. Sánchez en estado puro. Puro. Pero cuidado, Sánchez está aí porque Sánchez en estado puro, Cuidado. Estas cousas de... Vou chamar agora a segunda imaxe invertida, aproveitar a política exterior, digamos, para facer a política interna. É que o fai mellor que os outros. Eu sinto moito dicilo, e doeme moito, pero sempre os pilla. Esta vez fixo unha chave de judo. Bótase a Trump, saltan todos ás dereitas, despois quedan collidas e saltan Meloni a desmarcarse, saltan os outros a desmarcarse, queda Sánchez do líder do mundo progresista, apoian os chinos. E pouco se suman as tesis do outro, hasta Merz, digamos, pillou, e porque os pilla sempre, porque non teñen discurso, non se preocupan de decir, mira, nós temos esta postura, vamos defender esta postura e somos coherentes con esta postura. O que fai moitas veces a oposición é seguir al líder. Se os alemanes e así están, estará ben, pero os alemanes, o mellor, estás pillando en más de outros, estás pillando en más de Trump. Que lle pode salir mal a Pedro Sánchez, que mañán acaba a guerra, que chega unha cuidado que co de Gaza pudo salirlle tamén, porque chegaron a un acordo, senón iba a pasarlo bastante mal a dereita. Porque pasa como falta discurso, falta estudio, falta divulgación, cosa polo estilo, solo como os alemanes van e os franceses van, nos vamos tamén. Pero Starmer tamén se bota para atrás, etc. Entón, ao final... No, Starmer non se bota para atrás, se bota para atrás. No, o dixo o propio Trump, que non que estaba tendo problemas con él. Dixo Trump que estaba en desacordo con Starmer porque arrastran os pés. E además, cuidado, e xa remato, Sánchez é unha especie de líder neste aspecto, porque di o que moitos líderes europeos non se atreven a decir, porque ningún quere meterse neste embrollo, ou por cuestións de política interna, ou porque non ven clara a xogada, porque ao final ese tipo de cousas só lles trae disgusto, subidas das gasolinas, cosas polo estilo, e non ven o rédito. Que pasa que non se atreven, e ele o dice. Entón, cando sale algúns empezan casi timidamente a decir que non se pasen tanto con el, como dixo Macron, etc. Cuidado, pois eu digo que non, que este é un señor hábil e moitas veces se lle subestima. Desde a dereita faixe un cliché, faixe unha caricatura e despois non digo precisamente porque me doi. Sí, pero iso pode ser así, é dicir, que é unha habilidade táctica, ou pode ser tamén do outro xeito, que o que eu estaba apuntando, que é máis fácil, claro, facer política marrulleira cando un está disposto a engañar a todo o mundo, claro. A Sánchez lle costa menos traballo facer esa política porque está disposto a engañar, o cual non se pode decir de todos os partidos. Non todos fan eso. El sí, pero non todos fan eso, claro. Esa é unha ventaxa? Pa el sí, claro, electoralmente é unha ventaxa, hasta que se descubre. Non hai máis que ver as enquisas de como lle vai, non? Opina RC a ver si lle van a montar un cirio é outro tipo de política. Eso é o que cabe exixir a un líder político que dirixe un país, incluso a veces que vaya contra a opinión pública do seu país, e incluso a veces é necesario que os líderes políticos vayan contra a opinión pública e que corrixan, que eduquen, que isto fagan política, isto que non é a política que a opinión pública apoia, porque a xente tamén estaba en contra, moi en contra na época de Felipe González, no, bueno, da OTAN por suposto, pero da reconversión industrial e isto do ferre do peche das minas, e se fixo aquelo porque o presidente do goberno entendía que era o que había que facer, porque ese é o liderazgo dos líderes políticos de verdad e non dos líderes políticos que teñen como única obsesión permanecer no seu posto. Bueno, que hai moitos temas. En relación, por exemplo, o da esquerda, decir, non a esquerda un tanto mundial, efectivamente está moi descolocada, como di Roberto, pero si a esquerda española. Sí, eso sí. Cuidado que a esquerda española estaba en trozos, e unha das bazas que estamos xogando nas eleccións é que estuvera en trozos, que non lles dera cosa. Isto pode unila. Non moito, porque Podemos estar nunha posición moi distinta de Sumar. Pero os moviliza. Como Sumar estaría, habería que saber o que dice Yolanda Gómez, Yolanda Díaz, perdón, si nestes momentos non fora vicepresidenta, estaría que se subiría polas paredes co envío de avións, co envío da fragata, pero como está na vicepresidencia está caladiña. Pero que faga é o que dis, efectos, por desgracia, si é efectos retóricos, é o que importan os gestos con Luis tal, pero si que moviliza, ahora está como que lle sube a moral, de estar fragmentada, subir esa moral, e iso é unha cousa. Despois
a guerra, efectivamente, podemos acabar coa dictadura teocrática e sería unha cosa, cuidado, sempre cando que veña sea mellor. Cuidado porque como están barallando unha solución tipo armar os kurdos, armar os baluchis, armar os azerís, cuidado que están a punto de entrar en guerra tamén Irán. Bombardeou o Azerbaiyán, os azerís, pero que hai moitos azerís dentro de Irán. De feito, o propio difunto presidente era azerí tamén, de falaban turco na casa, que son azerís. Entón digo que este tipo de cousas pode acabar mal, porque pode acabar con 1000 guerrillas, milixis por aí soltos en unha estrategia de caos que foi a que se entablou en Siria, que ten para refacer todo de novo o tabuleiro, pero cuidado que pode acabar como con moita desestabilización mundial. Se acabara e puxéramos un ayatola moderado, un ayatola de centro centro reformista que dirixira así o país e así, porque sería a solución ideal, non? Coller así un ayatola destos que moderara un pouco, que non reprimira tanto así as cousas, que deixara que de vez en cuando quitar o velo e unha cousa así desta, pois sería a solución ideal. Como eso parece que non o hai, ou botas man dun señor de fora como o Sá Bello, o fillo do Sá, que non ten peso ningún no país, polo que estou vendo, pois parece máis ben unha campaña de propaganda que se vote no Congreso de Deputados. Se queres mandar fragatas, que se vote tamén. O me vas dicir que a fragata máis armada, máis capacitada do exército da Armada Española vai como a flotilla de Gaza, de cruceiro polo Mediterráneo. Estamos nesas, de verdade. Non irá, pois como dixo Roberto, fará o que teña que facer ou o que lle manden que faga. Pero se eso é así, oiga, vote vostede. Pero Vox saiu dos gobernos fai un par de anos. Sí. E foille moi ben, decir, a súa estrategia. Sí, pero de novo falamos de táctica, non é só de táctica do que hai que falar. Cuidado, Vox é o único que ten perspectiva a longo prazo, porque Vox, a diferencia dos outros que teñen táctica, ele ten estrategia. El pensa que el quere ser, a estrategia é acabar co PP. Sí, para ser el AFD. Sí. Ou para ser como un Portugal que quedou de quinto. Esa era a estrategia de Podemos, vale, onde está Podemos, non? Pero unha estrategia non de Ciudadanos. Sí, pero non é unha estrategia a corto prazo. En Portugal está saliendo ben, cuidado, Portugal aniquilou a dereita tradicional. Sí, tamén lle saliu ben a Podemos e a Ciudadanos a corto plazo. Pode salirlle mal, pero é unha estrategia, non é unha táctica. Así que leva uns anos que está saliendo bastante ben. E xoga non goberna con PP. Que pasa? Despois da selección de Castelamarte seguramente tendrá que apoiar estes gobernos. Porque o que teme é que resultados tan malos como os do PSOE son peores. É dicir, cualquier resultado que hubieran en Extremadura, por exemplo, para o PSOE iba a ser mellor. Con outro candidato ou con outras circunstancias. Digamos que o pico dos escándalos, todo eso xa está pasando, e efectivamente, como decía antes María, porque estas cosas están tapando todos estos escándalos, están tapando todo. Entonces non se discute dos escándalos del Coldo e esta cosa así, están discutindo da guerra. Vais a abrir o suizo a semana que ven, non teñas medo que se vaya a falar disso. E vai ser tapado según como vaya os escándalos. De feito, tamén declarou o irmán de Pedro Sánchez, nin caso lle fixemos, porque estamos falando desto. Entonces non vai, seguramente o resultado do PSOE da esquerda vai ser necesariamente mellor. Por tanto, claro, tampouco poden xogar con lumes. Supoño que aprobarán así no mes de maio, en abstención na última votación, unha cousa así. Salvo que estén dispostos a que mellore o Partido Socialista a costa de que empeore o Partido Popular. Cousa que é posible. O que sí que non lle perdona que non lle dera suma despois, María.